Con fonda solemnidade anunciamos o pasamento do ensino público galego. Foron consumindo as feridas de sempre, recortes, burocracia, ratios imposíveis, abandono do alumnado con dificultades e horarios que asfixian ao profesorado. O golpe final chegou co acordo do 2023, ese pacto que prometía seguridade e acabou sendo a súa sentencia de morte. Deixa os fillos desconsolados, alumnado e profesorado galego, e un irmán case esquecido, a calidade do ensino, que nunca chegou a medrar. Familias, docentes e cidadanía, rogamos unha oración pola súa alma. Os seus restos serán trasladados o 17 de decembro dende o Parlamento de Galicia ata a Consellería de Educación, onde serán soterrados. Prégase roupa negra para lembrar a gravidade desta gran perda. Que descanse en paz e que o seu espírito continúe murmurando polos corredores baleiros.